Partido Socialista levaba a conseguir facendo isto. Eu sí. Se non sabe repetir. Eu simplemente, usted fala que, claro, son 69 días que pode ser máis, eu dou a razón, pero digo que este goberno, cando chegamos aquí, tuvemos que pagar facturas do ano 2009, sume os días que son, eran no 2011 que entramos, tuvemos que pagar facturas do ano 2009, tuvemos que pagar facturas do ano 2010, sume días. Sume, a ver, por responsabilidades temos todos. Entonces, non veña a ver, 69 días, inténtase acortar, ojalá podamos pagar os 30 ou 5. Pero recórdolle iso, que tuvemos que pagar facturas do ano 2009, do ano 2010, sume se era tempo suficiente ou non era. Señor alcalde, recórdolle que cando outros cheguen no 2015, cando outros cheguemos no 2015, seguramente teñamos que facer frente a facturas que vostede tamén estuvo acumulando nestes anos, porque 150.000 euros de débeda mensual como fai o Partido Popular que está registrado por informes de intervención, alguén ten que tamén que pagalos. Entón, cando un asume un goberno, asume responsabilidades como vostede dice que eleva ese goberno. Se vostede non quería gobernar ou non se había capacitado para gestionar este concello económicamente, non se hubiera presentado unhas eleccións.